intenso no que se viviron momentos de tensión nos últimos minutos do partido, tanto no campo como nas bancadas, en o que o Racing de Ferrol conseguiu un triunfo sorpresivo polo xeito de facelo, remontando nun minuto o gol inicial do Clube Deportivo Ourense. O derbi do Couto entre Ourense e o Racing de Ferrol empezou encarnado e acabou tinguido de verde. Tras a precaución inicial avisaron os de Luisito. Remata queima-roupa do dianteiro Óscar Martínez e paradón incrible de Camacho no minuto 18. O porteiro racinguista evitaba a primeira trabada dun Ourense que se foi facendo co dominio do xogo e que logo se adiantou no marcador. Man na área do central racinguista Churre. O colexiado madrileño Moreno Aragón tivo claro. Pena máxima a prol do conxunto do Couto. Transformaba no minuto 32 Iker Alegre. É o único polo de agora que marca no Ourense. No segundo período cambiaron as tornas. Aira apostou por Marcos Álvarez e o de Ortigueira revolucionou o encontro. O Racing puido igualar a contenda á volta dos vestiarios. Manu Barreiro manda o esférico traveseiro. Tremeu o portal de Pato. Intentou dar a réplica o local Alex Fernández. Bo remate cruzado coa zurda. Pero estaba a piques de comezar o declive ourensán. Man de Pinillos na área, curto un centro de Marcos Álvarez, penalti a prol do Racing. Igual a contenda dende os 11 metros co seu sangre frío, coa súa clase Manu Barreiro, no minuto 68. De seguidos da Aira aproveitaron o erro do defensor ourensán Capi para facer o segundo. Recuperación de Marcos Álvarez, internada na área centro. Só ten que empurrar o coiro betanceiro Dani Rodríguez. Gol de Dani asistido por Marcos Álvarez, 1-2. Nos hacía falta, la verdad, creo que estábamos jugando bien, pero nos faltaba el gol, nos faltaba definir los últimos metros y creo que hoy, bueno, se nos dio de cara y creo que merecimos ganar. Marcos, en los minutos que ha estado en la segunda parte, sabíamos que podíamos hacer daño, que con espacios es un jugador que nos da muchísimas posibilidades. Y bueno, con esa idea era el cambio, revolucionar un pouco el partido. Moi importante para nós esta victoria, sobre todo fora da casa, para coller confianza e empezar unha boa racha agora. O Racing construiu o seu imperio no Couto, conseguiu a primeira vitoria do campeonato, destacable a volta aos terreos de xogo de Pumar operado dun ombreiro este verán. En 2 minutos fatídicos desmoronábase o plan do triunfo a Luisito, que para máis sufriu xa cos 3 trocos feitos a baixa do central sevillano Moisés García. Quedou totalmente noqueado despois dun choque con Manu Barreiro. A verdade é que o partido non é que o gañaran eles, perdímolo nós. Cometimos 2 erros garrafales e o fútbol, mira, pois hoxe o Racing dou que non lle dou estas 2 primeiras xornadas, non? Hoxe encontráronse con un golpe de fortuna porque o fútbol ten estas cousas. En 2 minutos voltearon un partido que nin eles mesmos se creen. O equipo, non canta esforzo, non se pode reprochar nada, pero despois esa última media hora perdimos moita cabeza. Sobrou a tensión, a agresividade final, durísima entrada de Josu sobre Dani Rodríguez, tangana entre os dous bandos e incidentes totalmente rexeitables nas bancadas entre afeccionados do Ourense. A Policía Nacional identificou a 5. Poderían ter que facerlle fronte a unha multa de 3.000 euros cada un pola lei antiviolencia.